A suplantación de identidades a través de inteligencia artificial e mediante a creación de perfis falsos é unha tendencia en auxe moi perigosa por parte dos ciberdelincuentes. En moitos casos elixen persoas coñecidas para poder chegar a máis vítimas. Desta volta tocoulle a unha alcaldesa galega, a de San Cibrao das Viñas, en Ourense. Suplantaron a súa conta de Instagram que utilizaba para informar os seus veciños e veciñas para pedirlles, no seu lugar, que se unisen a varias plataformas de investimento. Os ciberdelincuentes aproveitaron a conta pública de Instagram da alcaldesa de San Cibrao das Viñas en Ourense para coarse na súa intimidade, pero sobre todo para suplantar a súa identidade e chegar así aos seus 3.000 seguidores. Tú fixeches unha conta nova e estás poñendo isto das criptomonedas. Eu digo, pero que me estás contando? De que me falas? E bueno, xa foi cando me fixeron os pantallazos das notificacións que lle chegaban. Nese novo pero falso perfil de Marta, os ciberdelincuentes colgan unha mensaxe de texto na que a propia alcaldesa anima os seus seguidores a unirse a falsas plataformas de investimento. Que é un grupo de persoas que está traballando con criptomonedas e ETFs, fondos de inversión e demais, e que si queres unirte a ese grupo. Dos 3.000 seguidores, 26 aceptaron a súa solicitude de amizade, pero varios deles comezaron a sospeitar e alertaron a propia alcaldesa, que rapidamente denunciou os feitos. Facía conversacións largas, o sea, contestaba, non? E insistía que, por favor, pois respostases. Podeche traer algún problema porque se hai algún seguidor que acepta e que porque despois virían os enlaces seguramente a únete a este enlace. Ese perfil foi denunciado e a propia plataforma quitouno. Ninguén aceptou unirse a esas plataformas, pero por desgraza a usurpación de identidades é bastante habitual, sobre todo en personaxes públicos. Es fácil para la gente que sabe y es mucho más fácil si es un personaje público porque tiene mucho más material para poder suplantar. Pois unha alcaldesa ou un personaxe público, un actor ou un empresario importante que bueno, pois podese dar certa credibilidade. Tanto as forzas de seguridade como os expertos en ciberseguridade alertan deste tipo de estafas e piden moita precaución. Se non tes coche, non accedas a un enlace dunha multa. Se non tes unha conta en X banco, non accedas a esa mensaxe. Actualizar os nosos dispositivos, mudar os contrasinais de maneira constante ou alertar as forzas de seguridade en caso de dúbidas. Tamén, dende o Goberno, poñen a disposición dos usuarios páxinas de axuda e teléfonos de contacto se queremos ser vítimas dos ciberestafadores.